Boas, Andrea Blanco. Boas. Que tal estás? Boas, Ana San Fernando. Pois moi ben, a verdad, teño así como... Non sei, sabes? Estou como a velas vir un pouco. A ver, as días. Sí, E logo? non sei, como que erguirme esta mañá moi... dicindo, hai cousas que cambian, sabes? Que están cambiando, non sei Hai cousas exactamente que están o que. cambiando. Sí, hai cousas que están cambiando. É unha sensación guai, Sí, verdad? É unha boa sensación. Sí. Sí. Está Creo ben. que dá esperanza, sobre todo. Sí. Esperanza E ti, que tal? vai nos falta. Pois ben, eu ben, sí. Tamén un pouco de Rusia. Rusia tamén. Sí, tamén. Por algo estamos xuntas, polo Rusia. Sí. Sí. Bueno, que rompemos cuarta parede. Rompemos. Veña. Pois aquí comeza Dimacbeth. Bueno, Estamos, como sempre, aquí na nosa segunda casa, en Sala Ártica, que, como xa sabedes, e se non o sabedes, dicímolo, está en Avenida Beiramar 113 de Vigo. sempre. Agora que sabedes onde está, non tedes excusa para non vir. Ningunha excusa. Efectivamente. Entón, bueno, como sempre, darlle moitísimas grazas á Ártica pola oportunidade de estar neste espazo tan increíble onde estamos, por ofrecernos iso, pois outra casa máis onde estar, e sobre todo moito agarimo e moita risa. E onde falar de teatro, que é o que imos facer. Que imos ter en Sala Ártica a vindeira fin de semana? Pois mira, vou mirar a chuleta Veña, porque o xoves 24 de outubro temos Buenos días, señorita Leia, do Laboratorio de Teatro El Rayo Misterioso, que veñen nada máis e nada menos que de Argentina. Carai. E o 26 e 27, dentro do ciclo comediártico, temos Neura, de este xeito producións, os que eu teño un cariño especial, unha comedia neurótico festiva de este xeito producións, que van facer en novembro? Como comezamos Pois, novembro? mira, en novembro comenzamos coa programación off, Ajá. que está De onde? pues, neste maravilloso Ambigu Aquí. que tenemos aquí. No, Sí, Ambigu. precisamente, aquí neste espazo tan chulo, nos aterponemos con Vicio Hubo Sempre, de Atenea García. Ajá. O 2 ou 3 de novembro visítanos unha compañía vasca que se chama Utopia, cun espectáculo infantil dentro do ciclo comediártico que se chama Charco a la Vista. A hora é ás 6 da tarde, en hora infantil. A que temos hoxe nós aquí connosco? Pois hoxe temos connosco unha persoa que para nós é moi especial. A verdade é que sí. De feito, foi o primeiro nome que se nos ocorreu cando empezamos a pensar na idea do podcast, foi o primeiro nome que apuntamos naquela primeira lista de posibles convidadas. Sí, é o... Non podía ser de outro xeito, tiña que ser el. Totalmente, o paradigma do home do renacemento, a ver se o digo ben, do É que te renacemento. pos nerviosa porque... É que é moi importante, Claro. sabes? Entón, claro, entrame os nervios. É o paradigma do home do renacemento traído a hoxe en día, non? E Roberto Pascual é doutor en estudos de literatura e da cultura, licenciado en filoloxía galega e posgraduado en arte dramática, por se fora pouco. Pois sí. Foi profesor na Universidade Complutense de Madrid, no Instituto Cervantes, e nós temos a imensísima sorte de que sexa docente na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia. As súas clases son unha experiencia. É escritor, dramaturgo, foi actor, diso a ver se nos fala tamén un poquinho. Sí, a ver se temos esa. Divulgador cultural. Colaborou en diversas comisións e asesorías institucionais dentro e fora de Galicia tamén. Até hai uns meses foi director da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, que deixou no seu momento máis álxido. Pois Vamos, sí. unha maravilla. A súa traxectoria ten sido recoñecida con multitude de premios, tanto a súa xestión como axente cultural, como pola súa labor dramatúrxica. Pois nada, todas estas facetas compoñen o grande que é Roberto Pascual, non? Pero, sobre todo, nos apreciamos nel o seu inquebrantable compromiso coa nosa cultura galega. Pois sí, é esa inmensa luz que leva sempre consigo. Salve Roberto Pascual, carballines insigne. Salve Roberto Pascual, gañador do Rafael Dieste. Salve Roberto Pascual, faro do teatro galego. Salve! Salve! Benvido, que tal? Benvido, Roberto. Bueno, tremenda presentación. Bueno, pois a que merece. que menos. Moitas gracias por invitarme. Sí. Isto sí que é resistencia, Sí? Isto é a resistencia non a de televisión española. hai que resistir, Hai que non resistir podes de aquí. outro xeito. Bueno, que maravilla. tal? Que tal estás? Moi ben, moi ben.
Sí, nun momento de serenidade, moi feliz de estar aquí con vos Que guai. e de estar nun escenario sempre Sí. estupendo. Sempre é bo, sempre é bo. Bueno, pois o primeiro que vamos facer é o mal trago que van ter que pasar todas as persoas que nos acompañan aquí e va a ser o primeiro en facelo. Atréveste a dicir Macbeth? Sí, claro. Sí. 3 Sí. veces. Sí, non son nada supersticioso, Veña, xa vedes. Pues Veña, claro, lex. sí. É que queda moi bonito, Sí, queda sí. precioso. La verdad, Obvio- está rodeada de amarillo. Oh, sí. que Facemos unha maravilla. composición aquí con morado, amarelo e vermello. Sí, sí, sí. Pois aí vai Macbeth, Macbeth, Macbeth. Ole. Non caeu nada, É non? que- Un foco por No, aquí. bueno, é que aquí xa xogamos con trampa, porque os focos caer non van caer. No, Eso xa e sempre sabemos. dicimos que se cae un cadro, pois iso que lle dá aí a composición artística. Claro, claro, claro. anécdota. Claro, Sí. lle dá aí a anécdota. E ademais agora temos a quen botarlle a culpa, porque no capítulo anterior Sí. descubrimos que en Ártica pasan cousas raras, Certo. que pode haber un fantasma en Ártica. Teñen que entón poñerlle nome así, cando pase algo raro, pois dicimos, é por culpa de... xa temos a quen, xa temos a A quen. ánima de Ártica, non? Xa Ánima. que está aí a Rúa das Ánimas, Claro. podería Pois sí. ser unha Ai, cousa E o así, peto de ánimas, é verdad o que peto está de aí. ánimas. Claro, ui. Vamos atando cabos, programa tras programa. Cal é o teu personaxe favorito de Macbeth? O meu personaxe favorito, pois, quizáis Lady Macbeth, pode ser, sí. Sí. Queres explicar por qué ou Bueno, deixámolo así? Lady Macbeth pareceme unha das personaxes femininas máis poderosas. Eu creo que é Sí. como esa personaxe que toda actriz nalgún momento Sí. quere facer. Sí, Sí. sí. Se vos fixastes nesa personaxe algunha Sí. vez, Sí. pero pois as curvas da personaxe, a súa ambición, o seu poder, non? A súa Sí. loita. Sí, é tremenda, Ujú, sí. ujú. E bueno, eu fixera o primeiro, o Ujú. monólogo de Ronco está el cuervo. Ah, Tremenda. Monólogazo. É un viaxe, iso tremendo. sí. Se tiveses ti que montar Macbeth, que pensas que caracterizaría a túa montaxe? Que a distinguiría de outras montaxes? Pois sería algo moi similar a unha versión que fixeron Los Colochos, que é unha compañía mexicana que estivo na MIT, Ajá. que eu trouxen hai uns anos o festival e que marcou ao público. Aínda hai xente que me recorda a experiencia dese espectáculo. É un espectáculo, é unha versión moi libre, titulábase Mendoza, é unha versión traída á Revolución Mexicana de 1910. Ajá. Entón, había moitos cambios, non? Pois, por exemplo, en vez de bruxas, pois hai como unha especie de santeira que tiña unha galiña en escena, a galiña tivemos que poñerlle un camerín, bueno, anécdotas de produción dun festival maravilla. internacional. A mí, granxa. Pois sí. A ver se foi quedar o espírito da galiña aí tamén A como ver, fantasma. Sí. Pero interesoume moito o traballo de Carrillo e o traballo de toda esa equipa de Los Colochos, porque estaba levado, eles fixeron un proceso de investigación para a adaptación de Macbeth sobre a ambición, sobre a sangue, sobre algo, a min Macbeth pareceme un texto paradigmático, unha das traxedias que máis me interesan de Shakespeare pola cuestión tamén da actualidade, a ambición desmesurada do poder, o poder polo poder, que, bueno, é algo pois moi Agora actual. mismo, Non? moi actual, sí. O sea, o poder, o querer ocupar o poder, por ostentar o poder, Sí. por facer gala do poder, por facer mal uso do poder, por facer un uso perverso do poder, e todo regueiro de sangue, no, Shakespeare é sangue, e nesta traxedia especialmente que deixa detrás esa ambición desmesurada. Pero eles levaron a ese terreo da revolución e dunha traxedia moi popular, e fixeron unha investigación pois de xente con colectivos, con comunidades, pois non acostumadas ao mellor á experiencia teatral ou da alta cultura. A min interésame moito iso, nos meus activismos máis recentes está cada vez máis esta convicción de que ou a arte se relaciona nos espazos intertrans e multidisciplinares, multiculturais, interxeracionais, ou non ten sentido, non? E eu creo que ese proceso de investigación de Los Colochos coas distintas comunidades rurais, comunidades de culturas ancestrais, en algún caso, porque hai
unha variedade lingüística e cultural moi importante en México, e tamén pois, o albor da Revolución de 1910 en México pois, fixeron unha traxedia como coa musicalidade, coa cultura revolucionaria moi latente. Eu faría algo así, non? Levado a nós, levado a nosa cultura, as nosas revoltas, as nosas... Sí. Temos partos de Cela, temos Claro, figuras sí, bastante, bastante sí. interesantes. Sí, por na aí. nosa historia hai, sí, sí. Sí, a nivel dramatúrxico, se tiveras que facer un plot twist de Macbeth, se che ocorre algún? Tería que pensar, sí. É complexo. Sí, A verdad que complexo, esta complexo. pregunta é aí imos o nervio. Sí. Sí, Bueno, se che ocorre algo tamén non lo podes Claro. poñer en comentarios ou o que seña. claro. Bueno, pois vamos ir ás raíces un pouco de Roberto Pascual. Cando como foi a túa primeira vez co teatro? A primeira vez, a Como- primeirísima vez, Sí, sí. creo que foi no instituto, cunha profesora de literatura, a que lle agradecín este inicio de curso porque me invitaron ao instituto, volvín 20 e pico anos despois ali a esa primeira vez, e ademais o escenario desa primeira vez que foi Unha rosa e unha rosa de Suso de Toro coa profesora de literatura. Que foi aí, sí. E foi nesa vez ou foi noutra ocasión na que dixeches, pois, este mundo é o que eu quero dedicarlle a miña vida? Había combinacións, non era unha cousa única. Eu sabía que quería dedicar o meu mundo á comunicación, á arte, á lingua e aos activismos, en certa maneira. Todo iso mesturado, non era só teatro. Tiña vocación xornalística, filolóxica, docente tamén, sempre tive moita vocación docente, e claro, facendo ali teatro, pois vin que todo iso o teatro podía enfialo. Entón, bueno, foi maravilloso. Sí, que farías ti, por exemplo, Roberto Pascual, se non te dedicaras ao mundo do teatro? Da cultura. Sí. O mundo da cultura, pois probablemente me dedicaría ao mundo da comunicación, sí, é moi probable. Eu tamén estudei teleperiodismo e, bueno, aínda que non entrei pola nota de corte, que naquele momento na Facultade de Xornalismo en Santiago, eu tiña claro que quería ir a Santiago, eso sí, o tiña moi claro. Podía ir a outra Facultade de Xornalismo, pero como non me deu a nota, dixen, pois, filoloxía, segunda opción, e foi unha maravillosa escolla, porque eu combinei tamén coa aula de teatro, pero nunca renunciei logo despois a iso, non? Foi un instituto de radio e televisión española, a facer a especialización en teleperiodismo cando rematei, e despois tamén os cursos de doutoramento tamén os fixen en xornalismo, entón, bueno, estaba a facultade ali ao lado, e sempre que tiña oportunidade, e gústame moito, non? Cando estiven tamén de colaborador no Diario Cultural ou no Zigzag, estaba moi cómodo, espero que se volva a repetir unha experiencia. Sí, gústame moito comunicar, divulgar. Eu creo que é moi importante iso. Sí, e indo así un pouquiño ao sector teatral, que xa sabemos que pois, é un sector un pouco precario, quizáis demais. Que melloras coidas que se poderían implementar no sistema teatral galego? Temazo! Que xa empezamos aquí abrindo melóns. Temazo, sí. Non podría ser simplemente dicir Macbeth. Pois bueno, estou no Consello da Cultura Galega. Sabémolo. Ben despois, vemos espazo. Que é un Sabémolo, pero organismo se queres consultivo. avanzar... É a terceira institución, ¿no? Para quen non nos saiba da administración galega, despois da Xunta de Galicia e do Parlamento, pois os consellos consultivos, como o Consello de Contas ou o Consello da Cultura Galega, son os organismos encargados pois de asesorar, estudar e divulgar cuestións culturais. Eu estou dentro da sección de xestión e políticas culturais. Nada, empecé hai uns meses. Un organismo que pode resultar moi útil para todo o mundo, para os profesionais da cultura, para o público, para o goberno, pero tamén moi incómodo, Claro, porque a súa misión é o rigor.
os estudos rigorosos, especializados e técnicos. E ás veces eses estudos, pois xa sabemos, non, que como de Altri, cando sacou o Consello da Cultura Galega a principios de setembro, pois non encaixan ben, non? Incluso o aparato mediático da CRTVG estivo ao servizo de desprestixiar unha institución tan importante como a CRTVG. Eu estou para defendelo e para dicir pois esas cousas que os meus colegas e as miñas colegas, pois a través de informes e de xornadas, poremos en riba de mesa de moitas cuestións que compre mellorar no sistema teatral galego. Resumiría como en 3 puntos básicos. O primeiro, cambio de paradigma. O cambio de paradigma non pode ser, como dicía Encarna Lago, que é unha compañera que está nesa sección, non podemos estar facendo o menú sen ter en conta as persoas e o territorio. Sí. Non se trata de facer un menú para quen vai comelo, como, canto, por que, de que maneira. O cambio de paradigma ten que pasar aos dereitos culturais. Anos despois, hai que garantir os dereitos culturais de participación, de accesibilidade... Sí, que non pode ser que solamente a xente que vive en grandes vilas teña dereito a ver espectáculos, hai vilas pequenas que se teñen un espectáculo programado ano, xa é como que teñen que dar cun canto nos dentes. Si, a Rede Galega de Teatros e Auditorios ten que ampliarse un pouquinho. E despois os espazos, tamén os espazos públicos están infrautilizados, infradotados, a nivel técnico e moitas veces con recursos humanos que non permiten que haxa un encontro vivo da comunidade, que a xente se sinta interpelada por ese lugar, que poida acudir con normalidade e sen barreiras. Ás veces as barreiras non son arquitectónicas, que cando pensamos en accesibilidade pensamos en discapacidade. Non. É que ás veces a accesibilidade é unha cuestión mental, non? Hai barreiras mentais que che impiden entrar aí porque diste, bueno, ese é un lugar pois para culturetas, un lugar para as elites, un lugar para xente que non son eu, para nada. É dicir, eu coa miña familia vexo, non? Entón, se eu vexo coa miña familia, co meu territorio, con xente que me rodea, porque existe e despois o comprobas, non? Sí, a mí pásame moito cos meus amigos e tal, que existe esa cousa de, bueno, que eu nunca fun ao teatro, claro, non sei se vou entender, claro que vas a entender. Non se apropiaron dos espazos, é dicir, non teñen como un vencello con eses espazos, como que sinten que son alleos, cando son de todos. Sí, e despois a terceira, por arrebatar eses 3 puntos de cousas que hai que cambiar, os públicos que se conecten entre sí. Eu creo que hai unha atomización moi grande na cultura galega, o público da música parece que non ten que non se relaciona co público de teatro coas artes plásticas ou do libro, e iso é unha anomalía. Os públicos deben estar en convivencia, en lugares compartidos, en lugares eses intertrans, en lugares de sociabilización, e é moi importante, creo eu, que traballar na sustentabilidade, no carácter sustentable das producións. Non é normal que un espectáculo o que se lle dedica moito esforzo, diñeiro, implicación, e ás veces unha vida, pois que teña 4, 5, 10 funcións non é normal, que esmoreza. Caduca o ano seguinte, porque o sistema che está pedindo que produzas para poder optar á axuda. Exactamente. E cada ano hai novas capas de persoas que acceden ao interese dese espectáculo, e eu creo que o esforzo das administracións debe estar enfocado niso, na estabilidade das persoas que traballan no ámbito cultural. Sí, sobre todo é moi importante tamén para as novas compañías, que quizáis un espectáculo dunha nova compañía ten que durar máis tempo que simplemente un ano, porque non estás recuperándote dese primeiro espectáculo, non podes optar a un segundo. Entón, é algo que ten que cambiar. Sí. Bueno, pasando xa o meollo, máis meollo, para ti, que é o teatro? Cal é a función que pensas que cumpre o teatro? Sí. Que é para ti o teatro e a teatralidade? Pois para min o teatro, se hai unha palabra, é encontro. Eu creo que o teatro é o deseño dunha experiencia. Eu concibo a creación teatral cando escribo un texto, ou cando ensino, analizamos un espectáculo,
ou cando traballo na mediación tamén, pois estes 16 edicións como director artístico da MIT de Ribadavia, penso como que o que seleccionas nesa lógica tamén da dramaturgia da recepción é unha intervención na comunidade, nas súas dinámicas, nas súas conviccións, na súa ética tamén, non? Na súa zona de confort, o teatro pode modificar. Eu tamén penso como un compañeiro chileno, director de escena da compañía La Resentida, que dicía, o teatro non pode cambiar o mundo, pero sí que pode modificar tendencias que poden facer que o mundo sexa máis xusto, máis igualitario. E para min, pois, bueno, esa é a función do teatro. Que ben! Agora que estabas falando de que ti tamén nesa escrita pois aplicas estas cousas, non? Gañaches o Rafael Dieste con Sofí non é o meu nome de guerra. Para cando imos ter outra obriña de Roberto Pascual? Ui, pois algo Queremos anda por máis. aí, moi diferente a ese texto, bueno, moi diferente, dello ler a un amigo que vive lonxe, pero quere moito o teatro galego, e viu puntos en común, claro. O que ti percibes, pois, non é o mesmo co que logo despois dende a distancia ven outras persoas. É un texto xa, podese dicir, rematado, e xa ando cun terceiro, aí, sí, estou nunha fase aí, como moi creativa. Sí, creativa, inspirado por moitas cousas que están sucedendo ao redor. Tamén eu, cando escribín Sofí, dicía, atrevínme a escribir, porque nunca me atrevera a escribir. Cando eu estaba na aula de teatro con Roberto Salgueiro, dicíalle que me parece admirable todo o que ti faz, eu sería incapaz de facelo, e funo durante moitos anos, e chega un momento da túa etapa vital, dunha certa madurez e de conviccións que che permiten escribir un tipo de teatro que a ti che gustaría ver, eu escribín o que a mí me gustaría ver, e a experiencia que a mí me gustaría ter. E tamén, bueno, modificando pois como certos tópicos, dicir, bueno, vou facer algo moi meu, pero moi meu era unha historia dunha muller do Camerún, pero que tamén é noso iso, porque tamén forma parte da nosa realidade, da nosa invisible. idiosincrasia tamén, de galegos, non? Moita migración, moita... Sí, despois tamén, bueno, que hai moita, sobre todo no ámbito urbano, non? Estamos, pois tamén, con moitas cuestións que parecen invisibles do relato do que debe ser a cultura galega, pero que están aí, son as nosas veciñas, os nosos veciños, son problemáticas que nos afectan, son cuestións coas que convivimos, como a trata de persoas con fins de explotación sexual, que é do que vai Sofí. Falabas agora da aula de teatro, para nós foi unha sorpresa cando estábamos investigando que tamén estiveras do outro lado do noso lado, que foches actor. Sí, 5 anos, 5 anos, non son poucos. Nós queríamos saber que che aportou a ti, despois dentro da túa visión global do teatro, ver o teatro dende a perspectiva do intérprete. Pois moitísimo, para min foi unha etapa fundamental, unha etapa moi importante. Claro, eu era moi novo daquela, estaba na facultade, estaba estudando, tiveno que deixar porque me saiu o primeiro traballo e tiven que marchar para Madrid, pero o último espectáculo foi un Ubú da serie de Ubú, non Ubú Rei, foi Ubú encadeado, un espectáculo maravilloso, estaba Diego Meizoso, que agora é o xerente de escena galega, pois Diego Meizoso era na Ubú, facíamos unha parella maravillosa. Sí, bueno, eso é unha cousa memorable. Gardamos críticas. Sí, porque a aula de teatro tiña unha ambición semiprofesional, bueno, case profesional, era moi exixente Roberto Salgueiro na formación, pero logo despois tamén na execución dos espectáculos, e nas xiras. O sea, había unha dimensión profesional moi grande, e moitas veces pois ia a crítica profesional e facía críticas como se fose un espectáculo profesional. E eu gardo críticas non solamente da calidade interpretativa
pois, a miña poñíame como un actor revelación naquel momento, que a mí me dá un pouco de vergoña, e despois moita xente ainda dixo, pero deixache a Claro, actuación, por que? e nunca che picou volver a... Sí, picou por momentos, pero claro, cando chegas a un ámbito xa como eu docente na Escola de Arte Dramática, pois os tempos e tamén a formación tan integral e regrada que se ten nunha escola de arte dramática que eu non tiven, aquilo non deixaba de ser máis ca unha experiencia de parcelas, bueno, onde moita xente seguiu camiños profesionais. Toni Salgado, Claro. Marcos Correa, moita xente que pasou por aí, Goldi xa nos primeiros anos, polas aulas de teatro antes da ESAD pasou moita xente profesional. Pero logo despois moita xente que era tamén moi boa actor e actriz. Diego Meizós era moi bo actor, sí. Facía unha naiubú maravillosa. Temos que traer a Diego Meizoso por aquí Traer para a que Diego nos Meizoso, conte sí. ese buen cadeado. Pois sí. Falabas antes de que, pois, cando estabas precisamente na aula de teatro non te atrevías a escribir, non? Quizáis por unha autocensura ou por, bueno, porque nós ás veces, non, como artistas, pois temos certa autocensura que temos que superar. Cal coidas? O sea, ti coidas que te autocensuras ás veces? Ese é un temazo. O día 28 vou estar no Teatro Rosalía de Castro falando deste tema, bueno, deste de outros temas, porque teño a honra inmensa que a Asociación de Escritores en Lingua Galega convidoume para as 9º xornadas de literatura dramática a dar a lección maxistral. E o tema deste ano é artes escénicas e auxe das ultradereitas. Entón vou falar da censura, pero unha cousa como moito máis perversa e moito máis problemática, profunda e transversal que a autocensura. Sí existe a autocensura, sí que existe. Eu, falando con Ane Picaza, María Goire Celaya, que son de la Dramática Errante, unha compañía vasca, elas son as directoras artísticas do Festival de Olite, pois tiveron con Alsasu denuncias dun colectivo madrileño por presunta ofensa ás vítimas do terrorismo e mala imaxe das forzas e corpos de seguridade do Estado. Bueno, calquera persoa se pode sentir ofendida e pode abrir unha causa xudicial que, dende o meu punto de vista, é violencia xudicial contra os creadores e as creadoras dentro do ámbito da liberdade de expresión. E eu creo que se pode tratar absolutamente todo en riba das táboas, absolutamente todo, se é coherente, se é pertinente. E bueno, pois eu creo que ás veces, para evitar problemas, para evitar tensións, para evitar pois toda esta violencia non soamente xudicial que poden emprender algúns colectivos contra artistas, que hai un regueiro de exemplos, senón tamén violencia institucional, violencia sistémica, bueno, violencia mediática. Hai moitas maneiras de exercer a violencia contra os creadores, as creadoras e as persoas mediadoras. Entón, ás veces, pois, sí que practicamos a autocensura para evitar problemas. E quen negue iso, eu creo que non está dicindo a verdade. Porque custa dicilo, pero bueno, cada vez máis esa hipercorrección pois nos leva a hai certo medo a vivir nun terreo de medo onde hai xente que arrisca máis, que tensa máis, iso é verdade, outra xente que mide máis os tempos. Eu creo que tamén é moi importante cando ocupas un posto pois como que ocupei na dirección artística, hai que saber medir se é bo tensionar moito, arriscar moito, ou é mellor esperar e agardar, mesturar. Disto teño falado moito con Ane, con María, teño falado moito tamén con Cés Casadesús, o director do Grec de Barcelona, con moita xente que estamos realmente preocupados e preocupadas por esta cuestión. Cal foi o momento máis sublime que chegas aí ao teatro? Como espectador ou, bueno... Sí, como actor, pode... Ou como actor... Hai moitos. Como espectador, eu creo que un dos que máis foi asistir a 3 espectáculos en Berlín que para min foron memorables.
na Volksbühne, na Schaubühne e no Berliner Ensemble. No Berliner vin un espectáculo de Robert Wilson, ¡Qué envidia! maravilloso. Por favor. De la buena, pero qué envidia. Na Schaubühne vin un de Ostermayer, que é un dos Qué meus guai. directores predilectos, unha versión de... Bueno, vin dous espectáculos, un de Ostermayer e un tamén de unha señorita Julia, Miss Julie, dunha directora inglesa, Katie Mitchell, e na Volksbühne vin un de Christoph Marthaler, con Anna Biebrock, que tamén é unha maravilla de espectáculo. Creo que ese foi un culmen dunha experiencia de fin de semana que é como estar na capital mundial do teatro cunha variedade Un síndrome de Stendhal Sí, sí. tremendo, non? e unha aprendizaxe que te merca para Claro. sempre. Eu eses espectáculos sempre os teño moi presentes porque despois cando fas cousas recoñeces ou cando escribes, recoñeces que hai como un agradecemento a todo iso que viviches, que che espertou camiños. E cando ti dicías o da autocensura, moitas veces autocensuraste porque cando che ensinan certos dogmas teatrais e os queres romper, diste, bueno, pero estarei facendo ben, non? Porque sempre me dixeron que para escribir ou para facer ten que ser así. E cando ves que outra persoa rompe iso, tes ese lugar de seguridade que che dá a fortaleza de dicir, bueno, pois outra persoa tamén o fixo, porque non vou eu romper tamén certas formas. E ese eu creo que me marcou moito. Despois, traballando, tamén me marcaron moitos espectáculos en Ribadavia. Claro. Ver espectáculos na montaxe, ensaios, pois, bueno, Declan Donnellan, Pipo del Bono, vivir momentos, pois salí con grandísimos directores, directoras, Óscar Ascorsunovas, por exemplo. Claro, os grandes, Sí. moi grandes. Sí, nun espazo íntimo, non? De Sí. montaxe, Claro. a noite anterior, iso realmente pois, é un luxo desas cousas que te levas como experiencias vividas que marcan para toda unha vida profesional. Sí. O importante é que ir a ver teatro, que a verdad cando cando por exemplo estaba na escola, sí é certo que ia a ver teatro, pero non tanto como debería. Eu creo que hai que ir a ver teatro, que abre os ollos a outras Totalmente. cousas. Sí, sobre todo porque o mellor atopas temáticas, problemáticas, xeitos de ver, Sí. que o mellor che abre a cabeza e sobre todo ves que igual hai xente que comparte esas inquedanzas, non sei, está... Para min é a mellor escola e eu teño compartido con moitas persoas de compañías galegas que pasaron por Ribadavia dentro dun programa que tiñamos, Programa L, e me dicían, bueno, e Ribadavia xa sabedes, pois tamén sabedes que pasastes pola ESAD, que é como unha especie de campamento, moita xente pois vai ali a vivir a intensidade esa concentración deses días. E moita xente dime que importante é que tivésemos aquí pois a todos estes espectáculos, non? Que estivese Marino Otero, que estivese Corsunovas, que estivese Necrosius, que estivese en Madante, porque vendo todo iso abre distintos camiños. Tito Sorei ten modito moitas veces, a Panadaría, moitas compañías galegas novas, aparte de que o Festival de Ribadavia fose un festival de apertura de camiños, tamén foi un lugar de encontro e de aprendizaxe. Para min, iso, como director, foi a responsabilidade máis importante, porque é o que eu botei de menos. Eu non tiña iso. Eu para ver todo iso tiña que ir fora. Entón, cando tiven a oportunidade, dixen, teño que facelo. Teño que facelo por min, pero teño que facelo pola miña comunidade. Por mí e por mis compañeros. Pois agora que xa sabemos cales foron eses momentos estelares para ti, cal é o momento así máis, trágame tierra, que ten que ver co teatro? Co teatro? Sí, non sei, algunha función que non che gustara ou algún momento ti en escena en que che pasa algo e dis, Pois hai espectáculos que non che gustan, pero bueno, son moi respetuoso e se estás un pouco aburrido na representación, pois non pasa nada. A min o que non soporto é a condescendencia, o abuso e
o paternalismo en Sí, escena sí. e tamén o certo maniqueísmo, utilizar a escena para unha causa mediocre e bastante de politiqueo barato. Eu, por exemplo, houve un espectáculo que me pareceu como un panfleto cutre, mas eu digo, de Albert Boadella. Estaba en Madrid, nos teatros del Canal, e empezou a facer unha soflama anti-nacionalismos, Sí. é como, bueno, desta cousa parecía Jiménez dos Santos, non? Unha cousa exacerbada en escena. Pois a min esas cousas, aproveitar Sí. a escena Sí. para facer iso, co que foi Albert Boadella, non? Sí. Cun humor intelixente, cun humor que tiña que burlar a censura, con La Torna, con espectáculos que supuxeron moito, non? Para a reivindicación da democracia, da liberdade de expresión, facer un humor zafio, obvio, maniqueo, utilizando incluso nomes de persoas en escena como Suso de Toro, que che pode caer máis ou menos, respetar máis ou menos a súa literatura, pero utilizalo para insultalo en escena sin darlle capacidade de réplica, utilizando a palestra do teatro. A min iso sí que sí, paso mal, Que en porque o teatro España non está para iso. O No. teatro é moito máis profundo e intelixente, con moitas capas, metáforas, símbolos, máis que esa cousa zafia, é evidente do xornalismo cutre, do opinionismo, non? do E das redes nacionalismo sociais. español, Sí. que é o único nacionalismo que está aceptado neste país. Porque, claro, votan moito en contra dos nacionalismos das comunidades históricas, pero logo está ese nacionalismo rancio español. Sí, E aí sí. non pasa nada. Bueno, ele está un pouco nesa tendencia, pero máis alá diso, que eu non comparto, a maneira de facelo. Porque Sí, entón, sí. que diferencia Claro. iso de señor liberal ou de Sí. calquera outra rede social ou de Alvise que fan espectáculo, Sí. política de bar. O Sí. teatro non pode ser iso, No. non Claro. pode ser unha rede social cutre e de lemas moi populistas. Claro, no, está para outras cousas, a verdad. Sí. Pasando xa indo ao meollo, que, bueno, temos por aí, para a xente que non saiba, son pequeños carteliños de man de David de Rivadavia, dende o 2009, que entrou Roberto na dirección, ata o día de agora. Entón, falando un pouco da David, Roberto, para toda esa xente, porque antes falábamos de que o teatro non só é para xente cultureta, senón tamén é para xente pois, que non visita o teatro. Ti como resumirías a MIT, ou non a resumirías, ou como recomendarías ou describirías a MIT para xente que non coñece que é a MIT de Rivadavia? Pois eu resumiría como un festival cunha identidade moi popular, Sí. cun apelido internacional que non só é apelido, que intenta que Sí. intenta pois ser iso nas Cumpre o que redes, nas promete. dinámicas. Sí. E un lugar nun espazo fermosísimo. Sí, a verdad. Sí. Un lugar expandido nas Sí. parroquias, nos ríos, nun lugar que é patrimonio histórico-artístico, que é o seu barrio xudío, Sí. e entón é como un macroescenario. Eu definiríao como iso. E despois, como dixen antes, como un campamento concentrado Sí, a verdad que sí. actividades, sí. Actividades máis alá da programación, porque eu Sí. creo que os espectáculos é unha cousa máis, pero en lugar de convivencia, onde se confía nas intelixencias diversas, que antes falábamos pois deses espectáculos condescendentes e populistas, non, a xente intelixente. Sí, non fai falla masticarlle esas cousas. E vimos pois espectáculos moi contemporáneos, moi contemporáneos, que a xente pode gozar perfectamente se ten un lugar de mediación e un lugar de programación expandida tamén para comprender a diversidade de estilos, de xéneros e de linguaxes escénicas. Ás veces, bueno, arriscouse, creo eu, agora facendo tamén autocrítica, no festival arriscouse antes de tempo, con algúns espectáculos, creo eu. Eu teño aí como 2 espectáculos sobre os que falei nalgún artigo, que se chamaba un deles Clean City, de
Anestis, Azas e Prodromos Sinicoris, que son Complicados os os nomes nomes. complicados, Sí, sí. uns gregos, do Onassis de Atenas, un Sí. centro cultural. Son directores moi importantes que dirixen no How de Berlín, Ajá. directores internacionais, que trouxeron un espectáculo que se chamaba Clean City. Era un espectáculo contemporáneo sobre as mulleres migrantes en Atenas que se dedicaban a traballos de limpeza. As que limpan, Sí, en pero Atenas. non de hotéis, grego e migrantes, mulleres migrantes. E era teatro documento puro. Eran elas mulleres co seu relato, coa súa historia, non eran actrices Xa. profesionais. Entón, quizáis non houve un traballo de mediación previo para explicar iso, que non Claro. eran actrices profesionais. Ajá. Entón, o ritmo, a cuestión da técnica interpretativa, a calidade do traballo vocal, de expresión Claro, e física, xa o propio tipo de teatro, o documento, que Efectivamente. igual pois non ten non outro, sonaba tanto daquela. claro, Claro. claro. Mm. Claro, entón o mellor pois foi un pouco precipitado ou non suficientemente ben mediado e acompañado dun aparato divulgativo, que eu creo Claro. que isto é moi importante, para que non creen unha crise os espectáculos. E outro foi Philip Kesne con Swan Club, que aínda hai xente que recorda a famosa toupa de Swan Club, que era unha toupa xigante, nun ton moi irónico, que tiña ese espectáculo que parecía que non sucedía nada, que non había Sí. interpretación. Mm. Entón isto poñía moi nervioso ao público, provocou moitísimas risas, pero é que o director de Swan Club, Philip Kesne, é moi provocador, moi irónico, coa arte contemporánea, coa sociedade acostumada a ritmos voraxinosos e a mensaxes moi rápidas, e a inmediatez dos nosos tempos, os resultados que exiximos das cousas, non? Esa inmediatez de que fago algo para algo e quero xa, Xa. rápido. Non? Bueno, pois Vivario un estudo, a súa compañía, onde traballa no Centro Dramático de Nanterre-Mandier, en Francia, pois el traballa con outra, a contra de todo iso, non? Cuestionando os tempos, o ritmo da sociedade, e ver un espectáculo dele como estar vendo un terrario, unha cetaria, onde parece que non está sucedendo nada, pero están sucedendo moitas cousas en multifoco. Moi importante, a entrenar o ollo, porque estamos moi acostumados a TikTok, e ao final, Sí, hai cousas, historias igual máis liñais, Sí. sí. Pois antes falabas de un montón de xente que estivo en Ribadavia, pois agora vénseme o nome de Declan Donnellan, é dicir, ali estuvo xente moi potente do panorama internacional. E a moita xente como que lle resulta curioso que unha vila como Ribadavia, que é pequena, unha vila pequeniña, teña un festival así de potente, non? Pero claro, igual é xente que tampouco ten moi claro pois quen foi toda esta xente de Abrente, do grupo Abrente, como se xestou todo isto e por que Ribadavia. Entón, contanos ti un pouquiño. Bueno, Ribadavia ten unha tradición teatral moi grande dende os anos 70, con ese movimento de Abrente, que era un movimento de resistencia, de reacción contra a moral nacional católica. Xente nova, era unha xente moza cun espírito de renovación e de cansancio e de rebelión, porque crían que había outra maneira de desenvolverse, de respetar a nosa lingua, de respetar a diversidade, a igualdade. Era un movimento de moitas mulleres, onde participaron moitas mulleres, e pois organizaron moitas actividades, non somente culturais, senón aquelas cuestións que tiñan que ver co cuidado e cos afectos. Un servizo de cuidado de menores, facían pois xantares populares, encontro, no? Todo isto do que estamos falando hoxe en día, que nos parece como moi contemporáneo, que é a política dos afectos, os cuidados, a conciliación, e todo iso, pois esa xente de Abrente nos anos 70 xa o practicaba. Sí, que a veces parecenos que somos moi vanguardistas e moitas cousas xa están feitas
Dai tempo. Sí, sí. Está todo inventado xa. E facíano, ademais, nun tempo de máis dificultades, tampouco hai que romantizar eses momentos, pero hai que contextualizar. Iso Claro. sí, estaba un momento onde tiñan que pasar a censura, mandarlle a información das actividades ao goberno civil, despois se llas autorizaban ou non llas autorizaban, ás veces facíano de maneira clandestina, Todo non un reto, papuxa, moi. era un reto, non? Sí. Eran unhas dificultades, hoxe temos que lidiar coa burocracia, Sí, claro. que é outra barreira. Sí. Daquela tiña que lidiar coa censura, que era Coa ditadura. coa ditadura. Sí, Sí, sí. eso é un molote. Mm. Bueno, a sede electrónica é outro, pero... Sí. Sí. Bueno, outro fenómeno asociado á mostra é o Premio Abrente, que, Sí. bueno, claro, ven un pouquiño recollendo estas Recolle, cousas. sí, a convocatoria desta xente. Sí, Porque eles o que decidiron facer foi un festival, pero unha convocatoria de textos tamén Claro. para que se empezase a escribir teatro en lingua galega, aparecesen voces novas, se puidesen levar a escena. Entón hai como todo un legado coherente, non? Despois o festival transformouse nos anos 80 en internacional por decisión dun grupo de xente naquel momento que estaba pois asentando as bases de todo o que había por facer, porque despois da autonomía había que construílo todo, o Centro Dramático Galego, Claro. todas as institucións, a rede de festivais. Luís Álvarez Pousa, que é o actual director da revista Tempos Novos, profesor da Facultade de Xornalismo en Santiago, e naquel momento director xeral de Cultura na Xunta de Galicia, pois decidiu facer como un mapa de festivais e decidiu, el e outras persoas que o asesoraron, Eduardo Alonso estaba naquel grupo e moitas máis persoas, pois decidiron que Ribadavia era o Almagro de Galicia, unha especie de modelo de descentralización cultural que viña herdado de todas aquelas políticas europeas que sinalaban espazos patrimoniais ou cun valor engadido como un lugar de encontro de cultura como o Festival de Edimburgo, o Festival de Nancy en Francia ou Aviñón, non? E, pois, ese é o modelo, ese paradigma de, nun contexto patrimonio histórico-artístico, un lugar de creación, de mediación, de difusión, e iso é o que se intentou durante todos estes anos. De feito, en El País, Raquel Vidales e outros xornalistas cualificaron, a min isto produceme moito rubor, eu sempre digo en todas as entrevistas, por la dimensión, non é pola comparación, din o Aviñón galego, non? E a min produce así como unha responsabilidade enorme tamén naquel momento, e vendo os orzamentos tamén. O Festival de Ribadavia ten un orzamento que non chega ás veces aos 200.000 euros. 2 millóns e pico ten o Festival de Aviñón. Claro. Son comparacións, e despois tamén a dimensión mediática. O Festival de Aviñón é un símbolo de Francia, un símbolo de país. Ás veces, iso no noso país custa, agora parece que xa está asumido, pero as institucións que estean aí respaldando sen seren partidistas, non? Para min é o que máis me gustou, non? A lidiar aí co ámbito político. Eu que son moi diplomático, houve momentos en que me tiven que poñer farruco con eso. Moi ben, hai que estar aí con sí. paciencia e Desde picando logo. pedra. Seguindo un pouco con isto do Premio Abrente, que, bueno, é como un dos máis prestixiosos que pode recibir a dramaturxia en galego, para quen non saiba, que, por certo, tamén aproveito para dicir que gañou Asfixia, que a temos aí detrás, que é a peza da nosa compañía Vortiz Escénico, que gañou José Luis Baños de Cos. Sí, o ente invisible que nunca vades ver aquí sentado. Efectivamente, o que non vades coñecer. Ti, por exemplo, fuches xurado en algunhas convocatorias do Premio Abrente. Que características considera que debe ter unha peza para ser merecedora do Premio Abrente? Eu fui xurado antes de ser director da MIT, convidado polo director antes que a min, que foi Rubén García, e logo despois, cando eu cheguei, pois intentei
darlle unha maior relevancia incluso ao premio, non? Sí. Crear unha colección, creei unha colección na editorial Difusora, Sí. unha colección moi ben coidada, Desde hai un logo. traballo editorial moi bo e de As deseño edicións son gráfico. preciosas. Sí. As Sí. diseños, as portadas son... Sí, sí, sí. Estaban moitos libros en editar, Memoria de Elena e María, de Roberto Salgueiro, Octavius Augustus, de Antonio Yáñez Casal, estaba, bueno, os primeiros textos que gañaron estaban sen editar. E logo despois a colección foi creando como moita relevancia, Sí. un valor engadido tamén para os autores e as autoras que se presentaban, vai acompañada dun estudo crítico previo, que decide o autor tamén, que non fai, e despois tamén o perfil do premio, a identidade do premio. Eu intentei, sen influir no xurado, simplemente recordando nas bases e recordando tamén nas dinámicas, que se un dos valores a recoller nas deliberacións do xurado sexa a calidade de innovación. E realmente acabou converténdose niso, no? Din case todos os críticos, Afonso Becerra, na Revista Galega de Teatro, todas as persoas que en Grial tamén, que escriben, Inma López Silva, Dolores Vilavedra, recoñecen o valor da colección e o valor do premio Abrente como o premio máis innovador das convocatorias de textos teatrais que existen en Galicia. Hai que ver tamén quen forma parte da nómina, da innovación. Moitas persoas que estudaron dramaturxia na ESAD de Galicia, que iso tamén, pois bueno, nos amosa, é unha evidencia que a Escola Superior de Arte Dramática tamén serviu para renovar a linguaxe e a escrita teatral en galego. Sí, sí, sí. Totalmente. E bueno, xa van 40 edicións da mostra. Ti, bueno, coñeces a mostra, pois mellor que moita xente. Cal dirías que foi o seu papel histórico dentro do que a cultura galega e do teatro en particular? Con que te quedas? Pois eu creo que poñer en riba da mesa novas maneiras de facer xestión cultural, non soamente o que pasa por aí, senón como pasa, crea un pouso. Permite que haxa como modelos, maneiras de xestionar a cultura. Nos fomos o primeiro festival que fixo coproducións. O primeiro foi con Ónfalo Teatro, e levamos á escena con Ana Contreras e a Afonso Becerra o Bernhardt en galego, que tamén se editou e se traduciu para o galego, fixo a traducción Catuxa Pato, na Meta. Esa foi a primeira coproducción, e a partir de aí empezamos a facer coproducións con moitas compañías galegas, coa compañía de Cándido Pazó, coa compañía de Kiko Cadaval, despois con compañías novas, Il Maquinario, bueno, unha serie de compañías que tiveron aí a oportunidade de ter un espazo de coproduccións. Bueno, despois viñeron outros festivais que se apuntaron a iso, que empezaron tamén a facer pois as escolas do espectador, a programación expandida, os foros, moitas das cousas que nos pois unha liña para, por exemplo, o público adolescente tamén, que abrimos, bueno, pues, intentar abrir novas maneiras de facer, de relacionarse, de xestionar, de expandir as artes escénicas. Eu creo que ese é o papel que tamén queda cando un pasa por un sitio. Sí, moi importante. Como foi a túa relación coa mostra? O sea, que supoñía para ti a mostra antes de comezar a ser director? Ui, un lugar, para min, antes de ser director, era como lugar mítico, unha cousa así, como unha especie de paraíso cultural, pola súa ubicación, polas oportunidades, non? Eu vio como un terreo de oportunidades. Certo que había moitas sen explotar, pero vio como un lugar de poder facer dunha maneira recollida, sustentable, sen grandes eventos, sen grandes fastos, non? Sen botar por fora en números, sen un Castrelos, sen un Monte do Gozo, unha cousa así de botar por fora, pero de calidade, de intensidade, sí. Para min era como ir ali, eu ia en bicicleta, isto tamén sempre o conto, como anécdota, non? Eu vivía no Carballiño e ia en bicicleta, claro.
cando estaba no instituto. Claro. Despois, cando estaba na universidade tamén, pasaba ali as vacacións de verán na casa dos meus avós, collía a bici e íame a Ribadavia. Sí. Moi sustentable, vamos. Sí, a verdad. Sí, sí. E durante a túa traxectoria dirixindo a mostra, cales son os cambios cos que te quedas, refirme, nos tipos de espectáculos, na recepción do público? Eu quédome cos lugares compartidos tanto nos ámbitos máis oficiais como nos non oficiais. Toda a dinámica que se xera despois, tamén a relación co ámbito académico, eu creo que tamén isto é moi importante, eu creo que moitas veces nos esquecemos de relacionarse con outros ámbitos e facemos, e parece que iso non queda, para min tamén era moi importante que houvese estudos, pois publicouse, eu estiven en congresos na Universidade de Aviñón, na Universidade de Montpellier, nun congreso latinoamericano falando de Ribadavia, a revista ADE publicaronse varias crónicas, a Asociación de Directores de Escena de España, todos eses foros e esas redes que se crearon, algunhas tamén non oficiais, como o grupo que tiñamos de Tintos de Verán, que era, se chamamos así, moi bo, sí, de festivais de creación contemporánea no Estado español, en Portugal, no verán. Todo iso, todas esas dinámicas son moi interesantes, porque de repente falas con Gonzalo Amorín, do Feitei do Porto, ou falas con Rodrigo Francisco, do Festival de Almada, que che pregunta, que hai de novo no teatro galego? E acabas te convertendo nun embaixador. Pois se non temos Consellería de Relacións Exteriores, pois asumimos nós as relacións exteriores, a diplomacia e tamén a exportación do noso talento cultural nesas redes que se van creando, que iso tamén é moi interesante. De feito, moitas compañías nos dicían, mira, a coproducción non queremos que sexa unha cuestión económica. Para nós, se ti nos axudas, porque queremos que este espectáculo saia fora, pois se nos axudas, estupendo. E iso é o que nos dicía, por exemplo, Marta Pazos, ou que nos dixo no seu momento Cándido Pazó, con Comedia, un xoguete para Goldoni. Hai espectáculos que se queren distribuir solamente en Galicia, pero outros espectáculos que se queren distribuir fora, pois o festival tamén estaba para iso, está para colaborar nese sentido. Unha maneira de entender a cultura dun xeito como moito máis solidario e colectivo. Sí, xa que estamos falando disto precisamente de intercambio, de intercambio de ideas, a mostra trae moitas compañías de fora. Que crees que lle aporta o teatro galego esa comunicación coas compañías de fora? Tes algunha... Crees que se debería ampliar máis? O sea, facer máis coproduccións ou algunha medida para que se facilite o traballo entre compañías de dentro de Galicia e fora de Galicia? Eu creo que sí, eu creo que sen dúbida. O que boto máis en falta é que, ao final, un festival como Ribadavia son 10 días. É algo moi acoutado no tempo. Entón, as dinámicas que se poden xerar, por moi productivas que sexan, e teñese dado, non? Encontros, maridaxes, ás veces que parecen imposibles, pero que de repente hai sintonías, desexo de traballar xuntos, pois, por exemplo, Marianela Morena. Marianela Morena estivo con un espectáculo en Ribadavia, con Mané, unha maravillosa actriz, un grandísimo espectáculo, que logo despois lle permitiu traballar con Tito Asorei, coñecer o teatro galego, bueno, pois aí está un traballo conxunto e apertura de camiños tamén, pois para Continente María, que estivo en Latinoamérica tamén, en moitos lugares, é un espectáculo vivo aínda hoxe en día, non? Pois Marta Pazos chamou para facer a dramaturxia desa triloxía de Shakespeare, nun dos espectáculos chamou ao director de La Resentida. Pois, bueno, ese tipo de alianzas e encontros son moi produtivos, non? Pois agora eu, por exemplo, este ano recibín a responsable de Relacións Exteriores do Festival Santiago a 1000 de Santiago de Chile, un
grandísimo espectáculo en Latinoamérica, pois nos recibímola, veu acompañada dunha compañía, agasallounos cun libro do festival, estivo vendo a dinámica do festival e agora convídanme a min ou o Festival de Ribadavia a ir ali no mes de xaneiro. Pois ese tipo de dinámicas e encontros son moi importantes, pero xa digo, é que son 10 días. O que eu boto en falta é que non haxa un teatro municipal, un teatro público, que faga iso dunha maneira moito máis estable. Claro. Que haxa, pois, non sei, un teatro modelo Centro Cultural Vilaflor, en Guimarães, ou modelo Teatro Municipal Rivoli, que tamén teña esa dimensión internacional, estable, de temporada, de intercambios. Eso enriquecería moito para as compañías e para o público tamén, pero bueno, para as compañías é sen dúbida moi enriquecedor, para abrir camiños, para ampliar miradas, o que antes dicía, non, de todos eses directores de compañías novas que me dixeron, pois eu atrevínme a facer perplexo porque de repente vin un director que me iluminou con maneiras con linguaxes e maneiras de crear que eu antes pois ao mellor non tiña reparado. E bueno, falando de novas compañías, realmente cando unha compañía pois está dando os seus primeiros pasos, calquer visibilización é boa, e nós, por exemplo, que tivemos a inmensa sorte de estar na MIT, que unha persoa co teu criterio nos programase, aparte un debut de compañía. Nese programa eran as apostas polas novas compañías. Sí, son apostas super necesarias. Ti que lle dirías ás programadoras e programadores para que, non sei, para que abran un pouco máis as portas ás novas compañías? Porque nós entendemos que é un risco, non? Sí. É arriscado. Pois, ao mellor, pois sabes que se chamas unha compañía consagrada, pois vas ter un cheo no teatro, cunha compañía nova non? Pero ti cales serían eses puntos que lles trasladarías? As persoas con responsabilidade na programación diríalles que non é cuestión de gustos. Os seus gustos persoais teñenos que meter na bolsa e poñer en riba da mesa os dereitos. Apoiar a unha compañía nova é un dereito. Igual que outros moitos dereitos, é un dereito. É un dereito da sociedade e é un dereito para as creadoras. Non só para as creadoras. É un dereito para a sociedade poder ter novas creadoras. É un cambio de chip. Cambio de chip. Non é que hai de lo mío. Axúdame a min. Non. Non é dereito só das persoas creadoras, é dereito da comunidade. E as persoas que temos responsabilidade nun momento determinado de xestionar o ámbito público, temos que poñer en riba da mesa os dereitos, e non os gustos. Os gustos a ninguén lle importan. Cada quen ten a súa subxectividade, as súas tendencias e as súas apostas. Iso é evidente, porque marcas un criterio, unha identidade do lugar que estás dirixindo. Para ben e para mal. Tes o teu criterio e é importante reforzalo. Pero logo despois, algo moito máis importante que a todo iso son os dereitos, o que falaba ao principio. Sí. Que importantes son os dereitos, a verdad. Que dannos así... Bueno, un marco para traballar, para vivir. Entón, xa que falamos todo isto, imos facer agora unhas pequenas preguntas rápidas. Así que, bueno, cando queiras, se estás... Bueno, espera. Non, falta unha pequena pregunta. Antes das preguntas rápidas. Antes das preguntas rápidas, a ver se vai rápida tamén o meu cerebro, porque veño dunha sesta. Mira, estábamos aquí pensando se dormirías sesta ou non. Se serías persoa de dormir sesta ou non. Non son persoa de dormir sesta, pero como setembro foi un mes de extrema loucura, de cousas, de actividades e de encargas, parece que desprenderse do festival, que aínda non, porque ata o mes de decembro hai memorias e tal, ou moitas cousas. Eu xe tiven así un día antes de vir a esta entrevista. Voume relaxar, veo a cadeliña, puxoseme nas pernas e quedei aí en trance, non sei, a ver que rápida será a resposta da... No, vamos con outro melón. Sí, claro, antes das preguntas rápidas. Sí, nada, isto é eu tamén un pouco. Falando do Consello da Cultura Galega, que xa nos falaches un poquinho antes, como foi o salto? Porque cales son os teus obxectivos por esta nova etapa?
Bueno, eu sempre estiven combinando moitas cousas no ámbito, eu son de pensar e facer e pensar, así. Moi necesario. Sempre dun lado ao outro, non? É moi importante planificar, pensar, marcar un rumbo e un criterio, meditar, crear pensamento, pero ao mesmo tempo practicar, non? Practicar e facer para cambiar cousas. Eu se estou no activismo nas institucións, fora das institucións, tamén na rúa, se hai que estar, é para cambiar as cousas, para mellorar a nosa maneira de xestionar a cultura, de relacionarnos cos públicos, e eu se estou no Consello da Cultura Galega cun enorme sentido de responsabilidade pública para traballar en favor dos dereitos civis e dos dereitos culturais, para cambiar o modelo e o paradigma e para emitir informes que non vulneren o noso dereito de participación e de coñecer a realidade. Exemplos concretos, se as administracións públicas gastan millóns de euros en comprar un edificio como o Teatro Fraga en Vigo, saber por qué, para qué e cal é o plan de usos antes de mercalo, non despois de mercalo nun espectáculo de participación de propaganda política. Eu son moi claro, non? Cando falo, non? Pero son claro pero rigoroso, e a quen non lle guste pois que faga ben as cousas, porque en Galicia tamén estamos moitos profesionais da xestión cultural que moitas veces nos sentimos insultados porque se toman decisións sen un criterio moi riguroso que ten que ver coa mediación e coa ordenación sustentable dos nosos recursos. A coordinación, marcar un rumbo é un criterio moi importante, porque senón seguimos coa burbulla inmobiliaria da cidade da cultura convertida pois nun saco sen fondo unha vez máis. Cantas máis cidades da cultura temos que soportar? Sí, bueno, eu vou lanzarlle unha idea ao Teatro Fraga que sería a de, precisamente que falábamos antes, un teatro para converxer esas compañías de fora como un espacio de traballo, de residencia, de coproduccións, para hacer un espacio ideal. Sí, hai moitas ideas. Sí, pero cando estás vendo que bueno, pois que a rede, os espazos están en precario, que temos un centro coreográfico galego que está nun pabillón, iso é unha dor. Ves espazos como ese que se está buscando usos, pois diste, bueno, eu poñome na pel do conselleiro e digo, pois dunha maneira eficiente, eu sabería a que adicalo polo que non existe xa neste momento. Bueno, pois pasas ao interrogatorio xa rápido. Sí, pero douche a ti a palabra do interrogatorio. Vou facer eu o interrogatorio, a ver, espera. Sí, que xa me estaba adiantando antes, porque, sabes, o ruxe ese do que falábamos ao inicio sempre está aí. Bueno, pois nada, son preguntas curtas para respostas curtas. Se algunha non che ven á cabeza, non pasa nada, porque despois poñémolo en comentarios. Claro, deixamos por aquí abaixo. Sí, tampouco teñas medo, que tampouco son cousas... Transmedia. Claro. Sí. O podes autocomentarte cando publiquemos o podcast. Xusto. Quería dicir tiqui. Vale, pois un referente. Un referente de calquera ámbito. Sí. Eu son Virgo, entón gústame como así decidir un único. Bueno, podes dicir varios, claro. Un ranking de 3. Un ranking de 3. Veña. Pois un referente, pois pode ser... Se non usamos o comodín do pasapalabra e voltamos atrás. Podes recollela despois a pregunta. Pois mestres que eu tive, José Sánchez Sinisterra, pode ser un referente. No ámbito social, pois un referente... Pois, non sei, sí, redoble, non sei, é que son moitos, non sei, non me quero tampouco. Podemos escoller un Pois Brigitte Vasallo, un referente, así contemporáneo e popular. E eran 3? Sí, os que queiras ti. E outro referente, pois, Tomás Ostermayer.
Moi ben. É unha obra de cabeceira? Unha obra de cabeceira, de literatura, Sí, de... pode ser dramaturgia, literatura, narrativa, que sexa. Pois hai unha que pasou moi desapercibida e eu fun xurado dese Premio Nacional de Literatura Dramática e a min marcoume moito, que se titula El Diccionario, de Manuel Calzada. Ok, Haberá que lela. Anoto, sí, anoto. Vale, unha cita que resoara contigo e podes autocitarte tamén se queres. Unha cita, Sí, unha cita literaria, sí, sí. Unha pois... frase, un refrán, algo Sí. que resone moito contigo. Pois mira, vou dicir unha clásica para que se vexa que non soamente cultura contemporánea, esas cousas, non? Os clásicos tamén nos alimentan. Sí. Pois vou dicir nula ética sin estética. E de quen é? De Homero, creo. Mira tú, haberá que volver a ler a Homero. Un pequeno prazer, ese é inconfesable mellor. Ese. Mellor que sexa confesable, non vai a ser. A ver, mellor ese é inconfesable porque nos das un titular. Claro. Pero bueno, O poñemos en reel en TikTok. poñémolo debaixo despois. Roberto Pascual, no seu tempo libre. Fai todas estas cousas, Fai todas mirade, estas- e despois di non sei que. Contemporáneo. Seus compromisos e os seus activismos, mirade. Eso. Colle avións. Pois sí, ás veces tamén hai esa cousa de incoherencias coas que un ten que lidiar, No, non? pero que Porque ser coherente, eu penso É que é o moi máis difícil do complicado. é o mundo. máis Sí. difícil, claro, Sí. non? Sí. Sí. Pois mira, un vicio moi grande precisamente é iso, a min encántame viaxar. Encántame viaxar, son consciente da pegada de carbono, son consciente da cuestión ecolóxica, pero necesito vitalmente nunha tempada marchar a lugares moi afastados que me nutran, me dean outra perspectiva e me produzan un descanso mental. Ás veces non hai tanto descanso mental como este pasado verán que estiven en Senegal e ves moitas desigualdades, comprendes moito pois toda esta cuestión migratoria que está vendo agora coa Ruta Canaria, de persoas malienses, de Mauritania, de Senegal que están chegando e comprendes a situación política, a súa precariedade, as súas necesidades, como esquilmamos dende Europa moitos dos seus recursos e bueno, iso permíteme, pois, por exemplo, escribir un artigo en Grial que vai sair, e estou moi contenta dese artigo, moi contenta, fixen así como unha especie de percorrido polo país con cuestións sociais, políticas, económicas, turísticas, que permiten coñecer moito mellor e loitar contra os discursos xenófobos e de odio que cada vez son máis grandes no noso territorio. Pois sí. E por último, un soño ou aspiración? Ai. Podería dicir a paz no mundo, estas cousas, non? Que parecen utópicas, pero ao mesmo tempo son moi concretas, e no momento no que estamos vendo, non? O xenocidio de Israel, o pobo de Gaza, os povos vulnerados, que loitan polos seus dereitos, os povos colonizados, pois un desexo é ese, non? O dereito dos povos a elixir o seu destino, a súa soberanía. Eu son profundamente antibelicista, tampouco son naif, pero creo que a xeopolítica pode camiñar a outros lugares de entendemento que non sexan as armas, a destrucción e a masacre da poboación civil. Estou padecendo, creo que como moitas persoas, por todo o que estamos vendo no Líbano, por todo o que estamos vendo agora mesmo en Siria e en Gaza. Pois moitas grazas, Roberto Pascual, por o agasallo da túa compañía, das túas verbas, como sempre. Que ben falas. Que ben falas, por favor. Un prazer falar con vos. Falar contigo tamén. Sí. Ai, eu agora quedei así... Sí, verdad, é que Sí. isto que a verdade é que non podemos ignorar o que ocorre, porque parece que non ocorre aquí, pero que Pero sí sí ocorre. sí que ocorre. Inda que sexa non sexa na túa casa, pois vivimos no mesmo planeta Terra, a túa realidade é a miña e viceversa. Sí, claro, cando viaxas tamén, diste, tomas consciencia do privilexio de eu son así
porque tiven a sorte de nacer onde nacín. Claro. Esta persoa naceu noutro lugar e marcoulle o seu destino. Sí. É dicir, o que nos marca total, dende a igualdade Sí. dos dereitos de oportunidades que ten toda a persoa a desenvolverse, distía que che marca o lugar onde O azar, naces, o azar. Sí. O azar, total. Total, Sí, sí. unha potencia Sí. moi grande. Sí. Bueno, pois con toda esta sabiduría que nos Sí. impartiu o mestre, Bueno, bueno. Sí. tico que te quedas. Andrea? Pois creo que hai moitísimas cousas, pero creo que quedome coa afortunada que son de ter eses, bueno, vou chamarlos antepasados da profesión, non? Que fixeron tantas cousas tan fermosas, tan bonitas, porque agora nós, por exemplo, estamos aquí facendo este podcast, Sí, non? sí, sí, sí. Entón, Pero non son antepasados. Como me decía Manuel Lourenzo nunha... Decíame, de dinosaurio a actor. Poñíame, non? No, falo dos abrentes, que son antepasado, Non, Que los 40 son los nuevos 30. Home, e os 50 van ser os novos 40, Roberto. Sí, sí, sí. Pero Que voto sí. por iso. Sí, os 30 tamén. Eu non teño 30, pero... Non Pero- ten 30, dá moito noxo esta muller, ainda non ten 30. Recoñecer o que veo antes. O que Eu veu tamén o antes. fixen, eu creo que Sí. temos que recoñecer. Sí, porque moitas veces sucede que hai xente, eu penso que en novas xeracións teñen como unha, non todo o mundo, porque tampouco vamos generalizar, pero que hai xente como que se resiste un pouco a ver o que se fixo antes nalgún ámbito, en plan, ai, o que non quero condicionar a miña visión. Entón, ao mellor empezan a facer cousas que pensan que son super novidosas, Sí. super vanguardistas, e o mellor Sí. pois xa o fixeron Sí. pois no grupo Abrente ou sepa Sí. Dios, nos 70, non? Sí, é verdade. E tamén creo que é o mínimo, non? Igual que tamén hai xente de antes que se nega a ver o que se fai agora. Sí, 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 Por sí, non sí, vai a sí, ser eso que non é. sexa o que nos queremos que é teatro. Sí, é verdade, é verdade. Oye, Pero bueno, eso son o minorías. manual do Eso. teatro. Exacto. Ti con que te quedas? Pois a min, a ver, quédome cunha frase moi concreta que me pareceu moi interesante, que apoiar as novas creadoras e creadores non ten como unha dobre vertente, non soamente que nós como creadoras podamos ter ese dereito, non, de que a sociedade, as institucións nos arroupen e nos apoien, senón que é a propia sociedade a que ten dereito a ser nutrida con xente, con novas creadoras que lle dean pois un pouco de renovación ao panorama, non sei, Sí, a quédeme con eso. Nunca o vira desde esa perspectiva do público, non? Mm. Do moito que pode aportar pois novas visións, novos xeitos de facer ao público concretamente. Quédome con eso. Que ben. Que ben. Cales son as túas redes para que todo o mundo que está escoitando ou vendo o podcast poda Me toparte? poida, creo que é @Roberto Pascual en Instagram, Instagram e Facebook é onde son máis activo, en Xe, pois é a cuestión máis política, de retuitear aí as miñas ídolas, as Anas, Miranda e Pontón, bueno, pois tamén pois onde adico a compartir a realidade política galega, despois Twitter Instagram e Facebook é onde máis Vale, activo estou no ámbito artístico cultural. Perfecto. Bueno, pois moitísimas gracias, Roberto Moitas Pascual. Gustaríanos moito saber con que vos quedades vos do que falamos hoxe, así que xa sabedes, por redes podedes facer todos os comentarios que queirades. Sí, imos deixar unha caixinha por Xe, ao novo Twitter, xa sabedes, un chío onde imos poñer o capítulo de Roberto, e vos aí debaixo podedes comentar, e bueno, tamén en TikTok, Facebook, onde nos atopedes. Bueno, pois moitas gracias por estardes aí, e ata que nos volvamos ver, dicide Macbeth.